Alex Seijo, que tal? Boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Bueno, de novo, máis derbis non, máis partidos correspondentes a eses playoff de ascenso. Por certo, falábamos a semana pasada, nos dicías que, bueno, que había que ser cautos en eses dous playoff de ascenso, tanto o do infantil masculino como tamén o que xogou en casa, o cadete femenino. Non había que, falar antes de tempo, pero ao final 3 de 3, pleno de victorias para os dous, polo tanto xogará en Liga Ouro. Sí, tal cual, hai que ir paso a paso, hai que ir coa boca moi pequena, non hai que dicir nada antes de tempo. Un playoff, nun playoff en 3 días, 3 partidos é moi complicado, pode pasar calquera cousa, e de feito, pois sempre no caso do cadete femenino, no segundo encontro, un partido moi importante, pois unha xogadora ten que retirarse do campo no minuto 3 e outra no 12, dúas xogadoras que ten un gran peso do encontro. Gracias ao esforzo das demais compañeiras e ao saber estar, poideron dominar o encontro e obter a victoria. Como dicías, pois sí, ao final o cadete femenino logra 3 victorias e o infantil masculino tamén, e poden xogar na Liga Ouro o ano que ven. Esta fin de semana, pois, como decías tamén, o xoga o cadete masculino en Carballo, tamén é un derbi, o Culleredo Siria é un derbi provincial, así que é un partido moi bonito e moi interesante de ver, un partido moi disputado, quizáis a priori xogaránse o primeiro posto, pero nunca se sabe, así que nada, primeiro Siria a 6, e logo mañán e o domingo serán outros encontros. Pois ese derbi provincial xa todo un clásico, que se enfronte o Balonmán Culleredo contra o Siria de Carballo, a ver se hai sorte, a ver se tamén podemos conseguir que o cadete masculino xogue na vindeira tempada en esa Liga Ouro. Por certo, unha Liga Ouro que xa comeza esta fin de semana con partidos nas categorías cadete e infantil feminina. Pois sí, xa debutamos esta fin de semana, domingo, ás 11 xoga o Balonmán Culleredo Remas Riazor contra o Balonmán Porriño A, e a unha, pois, o Balonmán Culleredo Sutenor, as cadetes femeninas, xogan contra o Porriño A, xogamos contra o filial dun equipo que está na máxima categoría estatal, incluso competindo en competicións europeas, así que a verdad que é un reto moi complicado, como sempre, xogar contra estes equipos de base que teñen un gran número de rapazas, bueno, como iba dicindo, é un filial dun equipo de máximo nivel. Sempre va haber unha gran dificultade para xogar contra estes equipos, pero bueno, os equipos están entrenando, están adestrando ben, bueno, agora toca seguir competindo, é o inicio da tempada, a tempada é moi larga, así que nada, imos competir pouco a pouco, paso a paso e partido a partido, que como é que face as cousas. E outra liga que tamén comeza esta fin de semana, en este caso a Liga Prata, é para o equipo xuvenil masculino, que de feito o Balonmán Culleredo terá que neste caso desplazarse ata Pontevedra, ali xogará contra o Asmúbal Meaño, é así? Pois sí, o xuvenil masculino xa debuta esta fin de semana na Liga Prata, non conseguiu esa praza para a Liga Ouro, e, bueno, teñen o objetivo de poder ser os aspirantes a gañar a Liga Prata e logo poder aspirar incluso a xogar contra o quinto ou sexto clasificado da Liga Ouro e poder estar nesa Final Four, pero isto xa queda moito por diante, só adianto isto de momento. Tamén o fin de pasado as juvenis femeninas debutaban na Liga Prata tamén, cunha victoria fronte ao Balonmán Arousa. Así que nada, xa estamos todos en funcionamento, e aínda esta fin de semana os nenos e nenas de Alevins e Benxamíns e Prebenxamíns tamén xogarán uns partidos entre eles, entre as categorías do noso club, en Tarrío, así que prácticamente estamos xa a pleno funcionamento. Bueno, por lo que nos contás, moi boas sensacións en este inicio de campeonato, en este inicio de campaña para as diferentes categorías base do clube, e quizáis se comenzaba tamén moi forte, o senior masculino sufría un pequeño traspés esta pasada fin de semana en casa ante o Galda Gran Canario. Xa nos comentabas que era un rival complicado. Sí, bueno, o Galdas veña de 2 derrotas ante rivais moi fortes,
é un rival que ten que estar da media táboa hacia arriba. Sí que é verdade que tivo moitas baixas este ano, pero é un equipo moi sólido, moi veterán. A verdade é que ao fin de pasado o Galdar estivo dominando todo o encontro, con pequenas ventaxas. A falta de un minuto, prácticamente, pois o resultado do partido era de empate a 30, e con balón o Culleredo, que tivo a oportunidade de poñerse un arriba a falta de un minuto. E Magua nese lanzamento que o porteiro do Galdar parou, e logo nese pequeno minuto pois o Galdar foi capaz de enchufar e marcar dous gols, un parcial de 0-2, e aí acabouse o encontro. A verdade é que estivo moi ben, un encontro moi competido, moi bonito de ver para a afección. Bueno, tamén hai que observar que este Culleredo, o senior masculino, pois está competindo a todos os niveis. Así que son boas noticias, son boas sensacións, unha mágoa, xa non os 2 puntos, senón un puntiño, porque estar en 3 xornadas con 5 puntos, pois a verdade é que sería moi importante. Pero bueno, nada, agora toca o coco, digamos, da categoría, o Atlético Novas, que descendeu da División Prata, é o máximo aspirante para gañar a Primeira Nacional do Grupo A e poder disputar unha fase de ascenso e volver a División de Prata, que é a segunda división do balonmán estatal. Pois como ti nos comentas, o importante é eso, as sensacións que quedan o equipo cullerdense, que estivo ata os últimos minutos do encontro con esas opcións de poder sumar a victoria, de sumar os puntos en xogo. Non foi nesta ocasión, seguramente será na seguinte, sobre todo o que ti nos comentas sempre, que a Liga é moi longa e aínda poden pasar moitas cousas. Pois tempo teremos para analizar todo o que aconteza esta fin de semana, xa dende hoxe venres a todo domingo a semana que ven, e a ver se hai sorte para os nosos. Claro que sí, moi ben. Gracias, como sempre. A ti, gracias. Un saúdo, hasta logo. Chao.